Alexandre Millet, compositor desta canción, e para mí foi unha experiencia super bonita poder gravar con Fernando Almeida. De paso viaxei a Portugal, que é un sitio que me encanta, que sempre me sinto como na casa. Olá a todos, o meu nome é Fernando Almeida, 23 anos, natural de Penafiel, Portugal. Portanto, estou aqui hoje a convite do Alexandre Millet, porque ele e eu vamos fazer um tema lindíssimo que tenho a certeza que vocês vão gostar, que fala um bocadinho da história de Galiza e Portugal e, portanto, vai ser sem dúvida uma surpresa para todos e sem dúvida também um facto da aproximação entre Portugal e a Galícia. Tan branca e tan pura como azul do ceo, Galiza lle chaman pola súa coraxe, por nunca renderse con quen... Pareceme unha estupenda iniciativa porque ademais eu sempre pensei que Portugal era a nosa irmá. Non, antes de coñecer esta canción e antes de coñecer a idea de Alex de compoñer esta canción, sempre pensei que os irmás de Portugal son moito máis irmás do que ás veces nos parece. Quero ser como a ti, quero saber o que é a morriña, quero co son dunha gaita xorar. Pero bueno, creo unha canción que intenta unir e unificar o que é a cultura galega e portuguesa, que ao fin e ao cabo compartimos idioma, compartimos moitísimas cousas, como foi o noso pasado de estar unidos. Tuas terras há cabaleiro que não possui capa nem tampouco espada, tão só se defende com a sua cor. A canción está moi acertada na súa mensaxe e ademais temos pois eso, dúas estupendas voces que o interpretan mellor que ninguén porque naciu das súas cabeciñas. Quero ser como a ti, eu quero ser un carabeleiro, quero sentir o que un fado me di pra volver a sorrir. Eu quero ser como a ti, quero saber o que é a morriña, quero co son dunha gaita xorar pra sempre